O Concello de Boiro pon en marcha unha nova edición do proxecto en clave para prebir o acoso escolar e promover o benestar social e a saúde mental nos centros de ensino. Unha nova edición do proxecto en clave chega a Boiro para o curso 2024-2025. Nacido no 2021, ten como obxectivo prebir o acoso escolar e promover o benestar emocional xunto coa saúde mental nos centros de ensino do municipio. Trátase dun programa de especial importancia para o goberno municipal, ainda que sen competencias directas sobre o cuidado na saúde mental, marcan isto como un dos obxectivos primordiais, especialmente na xuventude da vila. Con 60.000 euros anuais invertidos dende o 2021 no proxecto en clave, o alcalde califica como un éxito os resultados obtidos ata o de agora. Eh, un proxecto que aínda non aínda que non temos competencias nesa, nesa materia é un, un, unha, un, bueno, unha preocupación que temos sobre, bueno, sobre a saúde eh, dos nenos e nenas do noso municipio que estamos invertindo 60.000 euros neste neste proxecto xa no ano desde o ano 2020 2021. O que queremos conseguir con isto é reducir os casos de, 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 de acoso escolar, como pode ser o bullying, Pero tamén o que queremos equiparar e utilizar, sobre todo, as ferramentas de inteligencia emocional e a resiliencia, procurando crear unha contorna escolar máis segura, máis empática e máis saudable. A verdade é que estamos contentísimos con este programa, porque é un programa que axuda, sobre todo na saúde mental, como ben dicía a nosa concelleira, que os nenos, pois, pues, oi, que teñan unha saúde mental, pois, pues, eh, propicia e sabemos que é unha das grandes preocupacións que temos neste, neste siglo XXI que son as enfermedades eh, mentales. Os programas que se implementarán este ano inciden en priorizar a intervención directa nas aulas e o traballo a través de entidades públicas, como é o caso da Universidade de Santiago de Compostela, a través das facultades de Psicología, Odontología e Óptica. Para iso, contarán con programas que levarán a cabo tanto en centros de primaria como de secundaria. Este ano eh, temos os seguintes programas. Vamos a desenvolver un programa de prevención de acoso escolar que este vai se desenvolver en eh, CEIPS, en coles e en institutos de educación secundaria e bacharelato. Eh, vai haber tamén un programa de detención temperá de dislexia e de TDA, TDA, TDAH que o vai implementar a Facultade de Psicología da USC. Temos eh un programa de xogo dramático que vai tratar de axudar ao noso alumnado na xestión das emocións a través do teatro escolar. Un destes programas máis esperados este ano é o de saúde mental, pensado para os institutos, pero non descartable para aplicar en colexios. Acompáñano outras iniciativas como a loita contra o acoso escolar ou a prevención da dislexia. É eh, un dos programas máis importantes que se vai a desenvolver é o de saúde mental que, en principio, está eh, pensado para desenvolverse en institutos de educación secundaria e bacharelato, pero dependendo de como evolucione o curso e as distintas casuísticas, non descartamos que haxa que facer intervencións tamén en colexios. O de prevención do acoso escolar para institutos e para colexios, o de detención temporal de dislexia e TDA, TDAH e o de saúde mental. Estes tres programas estánse xa implementando. Nos centros de primaria, un dos programas máis destacados é o de higiene bucodental para os cursos de segundo a sexto, co objetivo de traballar na educación bucodental e detección precoz de patologías. Este ano tamén repetimos o eh, proxecto de higiene bucodental, programa de higiene bucodental, que tamén o vai levar a cabo a Facultade de Odontología da USC en segundo e sexto de primaria. Tamén a USC, a Facultade de Óptica e Optometría, vai levar a cabo o programa de avaliación optométrica e visual entre febreiro e marzo de 2025.